No Porto do Freixo, a bordo do balandro Joaquín Vieta, a conselleira do Mar Rosa Quintana sinaba esta mañá co reitor da Universidade da Coruña, Julio Abalde, e o presidente do padroado da Fundación Universidade da Coruña, José María Barja, o convenio de colaboración que permitirá a elaboración do Plan da Cultura Marítima de Galicia, Horizonte 2030. Este acordo, que foi aprobado polo Consello da Xunta de Galicia o pasado 2 de xuño, permitirá deseñar un plan de accións para protexer o patrimonio e a cultura marítima de Galicia e blindar así o seu futuro. O que buscamos dentro da Xunta de Galicia non é outra que saldar esa deuda con un pobo, con un sector, con ese sector pesqueiro que tanto nos leva dado, e poñer en valor todas esas tradicións para que de alguna maneira o noso sector tamén recolla esa autoestima que nunca debeu de perder e que sexamos capaces de trasladarlle a nosa xuventude os valores da actividade marítimo-pesqueira e que eles sigan vendo nesta actividade unha decisión de futuro. Eu creo que todo o que se poda facer para poñer en valor esa cultura marítima que ao final é cultura galega, o sea, a cultura do noso país, non? Porque nós, como decía en algunhas ocasións, máis que terra somos mar, por lo tanto somos unha comunidade que non se pode pensar se non se pensa no sector marítimo, mariñeiro, nos pescadores, nas mariscadoras, que forma parte da nosa cultura, da nosa característica como pobo, non? A elaboración do documento correrá a cargo do profesor e arquitecto Óscar Fuertes. El e o seu equipo serán os encargados de definir as liñas estratégicas e as accións para os vindeiros anos. Creo que era algo que era necesario para Galicia, non? O poñer en conxunto, non? Un valor que creo que todos nós como galegos podemos compartir. É dicir, o recordo de mariscadoras a pé ou a frote, o recordo de redeiras, o feito de falar da construción de embarcacións tradicionais en madeira, non só dos cascos, senón das carpinterías, as edificacións, as cantigas, aquelas que se facían coa botadura, non? Os rapaces xogando, é dicir, ao final, en pequenos entornos litorais, ao final falan dunha herdanza, é dicir, de algo que nos una a todos nós como galegos e que hoxe podemos preservar ou marcar dentro do plan esas liñas para traballar en conxunto con cada un deles. O Plan de Cultura Marítima de Galicia Horizonte 2030 conta cun orzamento de preto de 200.000 euros. Desenvolverase en 6 fases, atendendo á defensa dos valores culturais e marítimos, reforzando a súa protección e deixando un importante legado para as xeracións vindeiras.